O 2 e 3 de setembro celébrase na Pobra do Caramiñal o Festival Entre Bateas, na súa primeira edición, organizado pola Asociación Xente as Leiras e co apoio do Concello da Pobra. Agardan consolidarse nesta vila do Barbanza. Organizado pola Asociación Xente as Leiras e co apoio do Concello da Pobra, nace o Festival Entre Bateas, que nesta primeira edición conta con interesantes propostas. Entonces nos pues, collemos o testigo, esperamos a que nos presentaran un proxecto interesante e de todo iso, desa proposta, pues nace pues, este festival que vai a ter a súa primeira edición na Pobra do Caramiñal, que ademais ten dúas partes, unha parte de música na ría, de aí o seu nome Entre Bateas, e logo a segunda parte que van a explicar logo polo meudo pois Richi. O venres comeza o festival, que a actividade estrela é un monólogo de David Perdomo, despois estará amenizado musicalmente polo grupo Acústica, que fan versións de rock and roll, e despois temos tamén unha cata de viños, que vai capitanear Paco Cruzat, tal, vai ser un recorrido pola zona de Cabo de Cruz, que onde ten as viñas, durará máis ou menos media hora esa actividade. O día seguinte, a partir das 9, pois abriremos Golpe Radical, que somos o grupo un pouco da asociación, está todo o grupo metido na mesma, e despois pois tocará Bastards, que é un grupo de Coruña, que no que conflúen os estilos de folk, punk, rock, que pode gustar a todo o mundo, despois Escola de Odio, que un pouco o máis representativo do hardcore de estatal, pois no cartel do festival, e para pechar, pois Desequilibrio Mental. O alcalde da Pobra, Xosé Lois Piñeiro, destacou que o apoio que dende o concello se aporta na organización deste festival vén dar cumprimento a unha proposta que se recollía no programa de Nos Pobra. Para nós, cumprir con un punto que levamos no noso programa, fomentar a creación dun festival propio no concello, neste caso con unha música, como decían os dous, pois moi específica, o hard rock, música cañera, que se chama, e bueno, foi tamén por moito a existencia de Richi de facer un festival un pouco monotemático con un estilo de música. Vamos a probar que tal funciona, estamos abertos a cambiarlo nos anos seguintes ou a seguir con este modelo. Nos estamos encantados de colaborar con eles, colaboramos a nivel económico, colaboramos a nivel organizativo e colaboramos brindándolle todo o noso apoio. Participaremos desde o primeiro día e a verdade que demostramos que cumprimos o noso programa, que levamos a cabo iniciativas que iban nel e que contamos coa mocidade, porque a verdade é que prácticamente todo o traballo o fixeron eles e non simplemente estamos atrás de apoio económico e logístico nas medidas posibles que ten o concello. Dende a organización do evento agardan a asistencia dun bo número de persoas, dado que case non quedan entradas.